Diario do Támega quixose chegar tamén hoxe aquí ata o Toural de Verín para saber como se estaba desenrolando a primeira das xornadas do cribado masivo que o Sergas está organizando para detectar aos asintomáticos da enfermidade da COVID. Sabemos que a día de hoxe son 50 os casos activos e dende a xerencia de área queren saber cantas son as persoas que están sendo asintomáticas transmitindo a enfermidade. Todo isto é necesario. Quizá o momento sea un poquinho discutible, porque entendo que ao pasar o Nadal é cando de verdade debíamos saber que é o que queda. A partir do día 10 sería o día máis, a fecha máis adecuada, porque xa a xente que veu fora pois xa saldría, pero bueno, estas cousas non as decidimos nós. E non podemos olvidar que os casos que temos que creceron tanto son a maioría de xente que veu de Alemania, xente que veu de Madrid con PCRs daquela maneira, moita xente de Portugal. Cree vostede que imos a vivir un xaneiro quente, entón? Temos todas as rifas, por decirlo de alguma maneira. Por iso organizaron este dispositivo que vostedes poden ver. Estamos na rúa San Antón. Os vehículos poden acceder por calquera delas, ven pola rúa San Antón ou ven pola Canella Cega. Os voluntarios de Protección Civil encamíñanos a unha das 4 portas, saliva número 1, saliva número 2, 3 e 4 das dúas carpas instaladas, donde todos que se acheguen no vehículo recibirán un kit para tomar unha saliva mañá pola mañá, sen beber, sen comer, sen fumar, é dicir, sen facer absolutamente nada logo de levantarse, máis que introducir por o embudo un chisco de saliva que depositarán nun kit, nun tubo de mostras que mañá terán que empezar a entregar naquela carpa que vemos ali ao fondo, que hoxe está evidentemente inoperativa. Nos mandamos un mensaxe, citámolos a unha hora, eles veñen aquí, recollen un tubo para tomar unha mostra de saliva que o farán a mañá no día seguinte e despois o día seguinte, cando toman a mostra, tamén entregan nunha carpa que temos aí para recollida. A PCR puxémola a partir de 70 anos porque hai pacientes que, porque toman algunha medicación, non poden producir suficientemente saliva, por iso puxemos a partir de 70 anos. Están chamados a pasar por aquí dende hoxe e ata o vindeiro mércores día 30 unhas 10.000 persoas, alrededor de 8.000 para mostras de saliva e unhas 1.900 para as PCRs. As PCRs faránselle fundamentalmente a aquelas persoas que teñan dificultades para producir saliva ou para recoller a mostra.